Pazolandia pechou as súas portas cun balance moi positivo, con preto de 26.000 usuarios que se chegaron ao Pazo dos Deportes Paco Paz durante as datas festivas para gozar do parque de atraccións familiares máis recoñecido do Nadal en Galicia. En total foron 25.578 as persoas que accederon ás instalacións, constatando a boa acollida deste evento entre os rapaces de todas as provincias galegas, pero tamén do resto de España. O Servizo de Deportes constatou a crecente presenza de familias de fora de Galicia que apostan por Ourense para as súas vacacións de Nadal ou que regresan ás súas raíces durante estas datas. Así, Pazolandia rexistraba visitantes de Madrid, Sevilla, Zaragoza, Valencia, Toledo, Bilbao, Barcelona, Ceuta ou Oviedo. Os concellos volveron repetir a súa fidelidade con esta cita, xa que preto de 3.000 asistentes acudían a través de excursións organizadas polo seu municipio. Mais do 90% dos concellos da provincia tiveron presenza nesta edición. Nas enquisas elaboradas durante Pazolandia, o Servizo de Deportes tamén corroboraba o alto grao de satisfacción das familias usuarias, dado que o concepto deste parque de atraccións abrangue actividades para cativos desde os 12 meses, con instalacións adaptadas a cada idade. En canto aos métodos de acceso, a venda online volve ser destacada, xa que 14.249 entradas foron adquiridas por esta vía, prácticamente 3 de cada 4 vendidas. Pazolandia celebrou nesta edición o seu 30 aniversario, consolidándose como un espazo de lecer seguro, divertido e accesible, pensado para o encontro e a convivencia en familia. Un aspecto moi importante foi o compromiso coa inclusión, con actividades adaptadas para rapaces e rapazas con diferentes capacidades, co obxectivo de asegurar que todas e todos poidesen participar en igualdade de condicións e gozar plenamente da experiencia.